a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todos e benvides a un novo episodio do podcast de Pingando. Hoxe temos con nós a Cris Terceiro, que seguro que xa coñecedes polo seu podcast Viaxantas. Como a min, ela é xornalista e hoxe ven falar con nós de viaxes e menstruación. Boas, Cris. Ola, pois moitas grazas por convidarme a este espazo, encantada de estar contigo, de poder falar de viaxes dende outro punto de vista que nos afecta a todas, a todes. Así que encantada, a ver a onde nos leva esta conversa. Pois nada, eu primeiro quería falar da Copa porque, como xa te comentaba, son dous temas que para min están moi ligados. Eu coñecín a Copa menstrual na miña adolescencia a través dun blog de viaxes e moitas persoas que eu coñezo tamén coñeceron a Copa a través dun blog de viaxes. No teu caso foi así tamén ou non tivo nada que ver? No meu caso non tivo nada que ver, o meu foi boca a boca, o típico de que comeza unha amiga, non? E che vai compartindo a experiencia de como foi, de como vai sendo, non? Entón, como que llevas perdendo un pouco, pois, non sei se é o medo a palabra, pero como que vas te familiarizando con ela dese xeito. Entón, non tivo moito que ver coa parte, digamos, máis viaxeira, pero quizáis tamén é non sei se é unha cuestión tamén xeracional, non? De que quizáis eu son un pouco máis maior daquela, pois, o mellor comezouse así, non? De unhas a outras pasando a información ou vendo onde se podía mercar. Naquel caso xa era máis habitual atopalo en farmacias, xa choveu, xa vai uns anos dende estas conversas, pero sí que é certo que é un tema recurrente, que pois iso, o que digo, de boca a boca, e que sempre vas dando con persoas que preguntan ou que che van contando experiencias de como fan aquí, de se as levan a viaxes ou non, ese tipo de cousas. Así que supoño que habrá máis xente, non? Que isto do boca a boca pois lle dou certa confianza, porque unha cousa é o primeiro punto de información, non? Ese, pois, o blog que dicías ti, internet, non? Que hoxe en día nos axuda tanto, e a segunda parte é, bueno, buscar alguén no teu círculo que che vaya, pois, contando como foi a súa experiencia. Claro, o sea, non é medo a palabra, pero eu sí que diría respecto, porque realmente é algo descoñecido, quero dicir, un tampón, sendo algo que tamén é para introducir, é algo co que xa estás máis familiarizada, que te van contando a túa familia, no colexio, no instituto, este tipo de cousas. Pero a Copa non deixa de ser, ou no seu momento era algo máis estrano, entón eu sí diría respecto a que ao final pois necesitas como esa experiencia de outras persoas como para lanzarte ti e atreverte. Sí, eu creo que tampouco coa Copa non é tanto a pregunta de, bueno, de introducir, non, sino toda a parte hixiénica, non? De despois. De como lavala, de que pasa se se enche pois nun local público, non? Porque ao final todos temos ese aínda pudor, non? Aínda que está moito máis normalizado e todos, especialmente pois ao mellor no noso entorno, non? En Europa, é algo do que imos falando máis habitualmente, pero quizáis hai moita xente que ao mellor aínda é un tema, aínda o ten como un tema tabú, non? Quizáis non na nosa xeración, pero ao mellor, eu que sei, a un pai ou unha avó se lle preguntas, non? Ou se lle pides que merque certos produtos de higiene menstrual, non é que non o vayan a comprar, pero como que ese momento de incomodidade seguramente que moitos aínda o teñen. Ou parellas, non? Podría ser tamén. Eu teño escoitado, pois iso, homes que van mercalo e pasan pola caixa e teñen a necesidade de aclarar de non é para min. Como se fixese falta a aclaración, non? Que é como o típico de que te chaman por teléfono para... E cal era? Cal che compro? Aquí hai, non sei, con alas, sen alas, tamaño super, ou... Quero dicir, ese tipo de conversas que deberían ser máis habituais, non? No fogar, ou que debería estar super normalizado, porque ao final todos temos ese tipo de produtos moi accesibles, non? Nos nosos baños, digamos, ou na nosa casa. E aínda así é como que, bueno, pois quizáis aínda non está 100% normalizado en toda a xeración. Supoño que é un cambio que se chegará nalgún momento.
Eu supoño que tamén, espero que tamén. Pero bueno, quería retomar un poquinho que comentabas, por exemplo, dos baños públicos, porque é un tema do que eu falo moitísimo con persoas pois que me preguntan. Porque claro, está, o sea, nun baño público, se no cubículo está o váter e o lavabo, digamos que é moito máis fácil cambiarse nun baño público. Pero que pasa nos baños onde o lavabo está separado? Quero dicir, eu, por exemplo, sí que teño a mentalidade de deberíamos poder sair do cubículo e lavar a copa aí, porque máis ou menos as persoas que estamos nese baño, pois imos saber que é sangue menstrual e que non pasa nada, pero, por exemplo, eu nunca fun quen de facelo porque aínda sinto ese reparo de como me van mirar, aínda sabendo racionalmente que non tería por que pasar nada. No, eu creo que sí que aínda hai como esa barreira, non? Que a todos nos... Ao final, eu creo que pode ser que te busques unha opción, non? Se o lugar non está moi concorrido, pois ao mellor pois sí que te animas, ou ao mellor buscas un baño que teña xa unhas características un pouquiño máis axeitadas, pero non sempre é posible. Imagínate nun festival, non? Agora que vimos do verán. Ou imagínate de acampada, sabes? Non hai, pois iso, uns baños propiamente ditos. Eu a verdade é que a min tamén me daría, non, ese pudor que ti dicías, non? Entón intentas como, pois non sei, ao mellor para as mans sí que é máis fácil porque podes levar algún tipo de toalliña hixiénica, este tipo de cousas, pero supoño que vas máis preparada da casa, non? Para min, eu personalmente creo que, bueno, pois fago todo a miña parte para que esa situación non se teña que dar. En realidade, pois sí, teríamos que normalizalo máis. Igual se comezamos a facelo máis habitualmente sen esa vergoña, pois co tempo non será algo habitual. Non sei, a verdade é que non sei se outras mulleres tamén se xa comezaron a facelo. Eu no meu entorno a verdade é que non coñezo. Eu nunca vin a ninguén facelo. Por iso igual tamén de aí o meu pudor ou o meu reparo a hora de facelo eu. E tamén eu creo que tampouco é tanto por nós, senón pola incomodidade que pode xerar noutros, non? Claro, Porque ti ao claro, mellor animaríaste. A mí o pudor non o teño porque sei que é sangue menstrual, que non pasa nada, pero tampouco teño a intención de facer sentir incómodas a outras persoas que estean aí neste baño. Exactamente, eu creo que ven máis por aí, por esa parte de que unha persoa non o vai a entender, non? Ou o que sei. Creo que é algo no que deberíamos traballar e tamén ao mellor máis na parte educativa. Por suposto que o boca a boca e isto de normalizalo na nosa xeración sería super importante, pero tamén creo que hai unha parte educativa moi importante. Eu lembro na miña época, que soa como hai séculos, sí, a formación non en saúde menstrual e sexual era unha xornada de 1 hora, sabes, con vídeos, unha breve explicación na que estaban case tan incómodos os profesores como os alumnos, non? Entón, ata o momento no que iso non se mellore, a verdade é que non sei como está hoxe en día, o mellor estou, sabe, xa as novas xeracións pois están moito máis mellor formadas dende o cole nese campo, pero polo menos eu creo que sí que ten que ser algo moito máis normal e que non sexa algo puntual unha vez, sabes, no ano, senón que se repita e que poida tamén pois darse esa conversa máis natural, porque ao final eu creo que tamén a relación coa menstruación, digamos, é máis tensa ou dache máis vergoña e pudor neses primeiros anos, non? Cando é para ti realmente pois algo novo o que tes que ir como acostumándote. Entón creo que reforzalo aí é vital para que despois pois as nosas xeracións que xa non temos tanto pudor a falar diso, que xa temos conversas pois iso con xente maior, quero dicir que si imagínate que se te manchas un pantalón pois non pasa nada e non é un drama e non vas a ser obxecto de comentarios, sabes? Porque é outra idade e xa está como, ou debería estar moito máis normalizado. Algunha tola sempre hai no camiño, non? No sentido de que che poidan facer algún comentario desafortunado, pero non é a norma, creo eu. Sí, respondéndoche un pouco a como está a educación hoxe en día, eu polo menos, é que no meu caso, no meu instituto, por exemplo, nunca se deu unha charla nin de educación sexual nin de educación menstrual.
que sí que é certo que tiñamos unha mestra de bioloxía bastante decente que explicaba algunhas cousas na aula, pero ate aí chegaba todo. E nunca se deu. Chama un montón a atención porque persoas da miña idade coas que eu falo sí que tiveron esas e a de drogas, que eran as máis típicas. Eu nunca tuve ninguna. No meu instituto nunca se fixo nada así. Pois mira, nen sequera, quero dicir, nen sequera se avanzou no teu caso, sabes, que eu lembrome que, pois iso, naquel caso dabanche incluso o pack, non, de produtos de hixiene menstrual, preservativos e demais, pois, en cada unha das charlas. Que estaba ben, era un primeiro punto, non, de contacto, quero dicir, pero creo que iso tería que mellorarse e facerse de vez en cando, incluso con preguntas e respostas, non? Porque lembro que naquel momento nos pillara a todos un pouco de sorpresa, entón, no momento este de alguén ten algunha pregunta, quen vai levantar a man? Quero dicir, non, nese contexto de timidez, entón, para normalizalo un pouco máis, igual, pois era unha vía ter un buzón, non, de preguntas, para poder, neses primeiros anos, iniciar a conversa dun xeito máis natural. Sí, sí que é certo que eu agora, por exemplo, nestes, diría, 2-3 últimos anos, bueno, sen contar o ano da pandemia, que ese non se conta, vendo dende o lado de divulgadoras ou mestras ou todo isto, sí que creo que se fixo un avance bastante importante, pero mesmo seguen a ser charlas, igual non son charlas illadas, senón que son o mellor varias nun mesmo mes. Entón, igual sí que hai máis fondo, pero sí que vexo que hai unha dificultade como para incluílo no programa, digamos, máis habitual. Pero bueno, sí que igual se avanzou non todo o que nos gustaría, nin todo o rápido que nos gustaría. E supoño que despois tamén o rol das familias, non? De que se normalice, pois iso, entre diferentes xeracións para que xa dende a casa pois non che supoña ningún tipo de barreira, non? Falar de según do que temas, ou non sei, creo que iso tamén é algo que se debería mellorar, pois iso, como decíamos antes, pouco a pouco. Creo que xa se avanzou bastante, pero creo que xa hai xente que, sabes, que está moito máis concienciada, pais que non teñen ningún tipo de problema, sabes, de falar coas fillas, pero igual nas xeracións máis novas. Na miña aínda se nota. Evidentemente, o feito tamén de educar dende o colexio ou dende o instituto tamén repercute na educación que logo esas persoas, cando teñan filles, lles vai andar a eles. Bueno, retomando un poquinho o tema de viaxes, ti algunha viaxe, pois notaches algunha reacción sobre a menstruación que te chamara a atención ou tes algunha anécdota? Pois mira, eu, a ver, así como anécdotas o típico, non? Que se di de que durante cando viaxas, non? Pois, supoño que por esa tensión ou polo feito de coller un avión, o estrés, o que sí que me ten pasado é ao principio, sabes, cando comecei a menstruar, o habitual era que se me adiantase cada vez que tiña unha viaxe, unha cousa así. Entón, como que me acostumei a sempre viaxar, non, con produtos de hixiene menstrual. É como esa parte imprescindible cada vez que armo unha maleta. E hoxe en día ainda o sigo facendo, aínda que co tempo como que as dinámicas mudaron, non? Entón, eu sempre conto que, por exemplo, cando me fun a vivir a Latinoamérica, supoño que non sei, polo estrés, pola incertidume, polo que fora, eu estive en case un ano sen menstruar. Non había ningún tipo de explicación, todo estaba ben, consultaba, sí, non había nada, ningún tipo de parte patolóxica a priori. Un ano. O sea, que non estamos a falar de que un retraso dun mes, 3 meses, que diste, bueno, pois pode ser, non? Entre que os nervios previos de armar unha viaxe dese tipo, non, de un cambio vital tan importante, e despois, bueno, pois entre que empezas a entrar na rutina, cambio de alimentación, de ritmos, etcétera. Un ano. É que é unha barbaridade, unha barbaridade. Sí.
Entón, digamos como que dende esa estou un pouco máis habituada, non, a que sí que haxa variacións, pero xeralmente agora é o contrario, a ausencia, non, de período cando hai unha viaxe, sobre todo así, pois, ou que envolve, que implica máis estrés ou por máis período de tempo. Pásame ás veces tamén cando viaxo a Galicia, que ás veces é por un período de tempo máis longo. Entón, eu creo que sí que realmente hai un impacto, non, de como o noso ambiente, non, de como esa situación que estás a vivir como persoa che impacta no ciclo, non? Non sei se a ti che pasou algunha vez algunha cousa polo estilo. Eu a verdade diría que non. Pero claro, teño síndrome de ovario poliquístico, entón as miñas menstruacións tamén son un pouco particulares. Pero sí que é certo que, sobre todo cando empecé a menstruar con detonantes de estrés, sí que tiña, sobre todo, retrasos. Pero viaxando... no, de feito, sí, pasoume o mes pasado. Estaba pensando agora, pensando viaxes máis antigas que fixera, pero non, xustamente o mes pasado, bueno, eu acabo de camperizar a miña furgoneta, entón estaba viaxando con ela, e sabía que máis ou menos na metade da viaxe ia ter a menstruación. Pero a verdade, cando preparei toda a maleta e todo, esqueceuseme e non metín absolutamente nada, e non sei se foi por ese pensamento de que non me veña porque vou ter que comprar unha compresa ou un tampón, que evidentemente non pasaría nada, porque eu creo que o impacto medioambiental ten que medirse no que faz no teu día a día, non en situacións illadas, digamos, ou situacións de emergencia. Pero, bueno, eu sí que estaba pensando, jolín, que mal, que deixaches a copa atrás e agora vas ter que mercar unha compresa, non sei que, e ao final, pois, retrasouseme e non me veu esa semana nin a seguinte. Entón, puiden chegar a casa e utilizar a miña copa normal. Que ao final, claro, cando falamos moitas veces de viaxes de menstruación, pois pensamos no estar ali, pensar en produtos ou en baños, ter este tipo de cousas accesibles, pero realmente hai moito máis arredor. Por exemplo, que comentabas ti, a preparación, saber que na maleta tes que meter ese tipo de cousas e que non se te esquezan como me pasou a min. Sí, eu creo que unha desas cousas que me ocorreu a min, por exemplo, foi cheguei a un destino e resulta que iba moi tempo, o que levaba acabouse, entón tiña que enfrontarme a mercar novos produtos, non? Entón, pois iso, entre que te afás as marcas, coñeces a que mellor digamos, a que te convence ou coa que te sintes máis cómoda. E unha cousa curiosa que me chamaba moito a atención é que os tampóns neste lugar non tiñan aplicador, algo que nós aquí estamos super acostumbrados, non? Entón, a min chocaba, eu dicía, pero por que todas estas marcas ninguna, por exemplo, ten aplicador? Entón, un día, falando cunha muller, dicíame, porque claro, te ibas preguntando, bueno, pois algúns dabanlle vergoña, outros non che sabían o porqué, etc. Entón, dicíame, esta rapaza, dicíame, claro, que ti ten en conta que os aplicadores normalmente están feitos de plástico e aquí neste país o plástico é moi caro porque o hai que importar. Entón, encarece moito este produto, que xa de por sí é caro, ten un IVE moi grande. Entón, digamos, como é un país, ademais, que ten pois moitas crisis económicas e dificultades, o habitual é que aquí sexan así. E, de feito, hai moita xente que é a inversa, que cando ven a Europa, como non están acostumadas ao aplicador, yo quitan, non? Por exemplo, que é algo que a mí me chamou a atención, non? É como que xa sei que aquí tamén hai casos, non? E que ao principio tampouco había, non? Pois tampóns con aplicador, pero a mí sí que me chamou a atención de como as características dun país non pode facer que os produtos muden, non? Sí, claro, é que isto é super curioso, porque realmente cando pensamos pois no contexto dun país, no seu contexto pois económico, social e todo isto, pois a mellor ocorresenos a gastronomía, que evidentemente é diferente,
algunhas tradicións, algúns costumes, pero non pensamos en como iso pode influir, por exemplo, nun tampón. E realmente tamén aí hai moito do contexto que vive ese país. Me parece unha anécdota super interesante e curiosa. Outra cousa que tamén a min, por exemplo, me chamou a atención, seguindo non con esta parte máis socioeconómica non da menstruación, que non quere decir que nós en España ou en Europa non teñamos este tipo de problemáticas, pero quizáis cando é máis masivo, non, cando é pois un país non que enfronta ese tipo de problemáticas a un nivel moito máis brutal, é moito máis evidente, non? Entón velo moito máis. E a min chamoume moito a atención que, claro, a menstruación, nós aquí cando falamos de tabú é que, bueno, pois tes algo de vergoña, non o falas tanto e tal, pero cando a menstruación é sinónimo de enfermidade, de suciedade, e deixas de facer cousas tan básicas como ir á escola, non? Creo que aí xa hai outro nivel donde os gobernos, donde o poder ten que abordalo, sabes, e tratalo dende un xeito moitísimo máis claro e con legislacións en moitos casos. Ou, por exemplo, en contextos donde non hai auga, algo tan básico como acceso á auga, non? Que para nós, pois igual polas nosas características xeográficas, non é tan sangrante, non é tan sangrante nese sentido. Entón, por exemplo, en moitas localidades rexións da Arxentina con este tipo de problemáticas sociais tan duras, hai moitos gobernos que facilitan, non, as persoas máis vulnerables todo este tipo de produtos. E para intentar facelo sostible no tempo, non, produtos como a copa menstrual ou como compresas reutilizables, non, de tela, son fundamentais porque implica, non, que estas persoas poden, digamos, afrontar a súa menstruación sen que teña que ser un gasto a mellor continuo, non é permanente, é dicir, facilitanse pois o ano, non sei, X produtos. A verdade é que non sei moi ben como funciona sobre o terreo, pero a idea é un pouco esta, facilitanse eses produtos, tamén hai unha formación acompañada, non, para que esas persoas saiban como utilizala, porque claro, imagínate unha copa menstrual nunha situación de pouca hixiene, iso é un nido de infeccións e de posibles efectos secundarios adversos. E iso pareceume moi interesante. De feito, pois neste caso Arxentina está intentando lexislar, non, esta hixiene, esta saúde menstrual, que me parece pois algo moi interesante para un país, non, con tantas dificultades neste sentido pois socioeconómicos, e que nese sentido pois nos levan a dianteira, non? Moito, non sei ti que coñeces máis e que estás máis que sabes máis sobre o tema pois iso de saúde menstrual a nivel máis global, ti como ves? Claro, aquí pois hai moitísimas diferenzas entre países. Sí que quería comentar antes que, claro, moitas veces cando falamos de pobreza menstrual pensamos en non poder acceder a eses produtos, pero o feito de que ti, por exemplo, non teñas un baño onde cambiarte ou non teñas auga limpa para poder asearte, tamén se considera pobreza menstrual, porque ao final estás influindo nesa saúde que ti poderías ter. E, por exemplo, sei que hai un país, agora mesmo creo que era Bolivia, pero non estou 100% segura, onde o sangue menstrual se asociaba a probabilidade de ter cancro. Entón, ten que haber pois contenedores separados onde se podan botar pois iso, compresas, tampóns e todo o que tocara sangue menstrual. É dicir, ningunha persoa que non menstrue pode tocar sangue menstrual porque senón acabaría desenvolvendo cancro. E iso leva a que, por exemplo, en escolas, se non hai papeleiras separadas, porque claro, ten que estar pois a papeleira do papel que utiliza todo o mundo e a papeleira onde se tiran pois todos estes produtos. Cando non hai ese tipo de contenedores, o que fan as nenas é guardar pois as compresas e os tampóns usados na mochila, porque non poden tirarlos en ningunha outra parte.
Entón, lóxicamente, isto acaba manchando, provoca cheiros, porque é así. Entón, iso provoca moitísimo absentismo escolar cando as nenas están menstruando. Entón, claro, simplemente a solución, bueno, aparte da educación e de saber que o sangue menstrual non provoca cancro, digamos, a solución máis directa para ese absentismo sería colocar papeleiras. Quero dicir que en moitos casos nin sequera fai falta crear unha estrutura super enorme, senón ir a fonte máis directa que está causando eses problemas. E logo, por exemplo, falando, por exemplo, do IVE, hai países europeos, quero dicir que moitas veces, pois iso, cando falamos distos, sí que adoitamos a irnos fora de Europa, pero que en Europa tamén temos o noso, e hai moitos países europeos nos que os produtos menstruais teñen o mesmo IVE que o viño, o tabaco ou inclusive as xoias. Entón, claro, realmente isto é un problema. Sí, concordo totalmente. De feito, temos como as dúas caras da moeda, non? Por un lado, non sei, exemplos como Escocia, non? Que facilitan este tipo de produtos de xeito gratuito, e a outra cara da moeda que pois iso, en realidade poñen as persoas que menstruen nunha situación de vulnerabilidade porque están a pagar algo que necesitan mensualmente, non por decisión propia, senón porque é unha necesidade, como un produto de luxo, non? Entón, sí que creo que é algo para reflexionar e creo que aquí tamén pois o movemento feminista tamén ten moito que dicir, non? Porque ao final eu o que vexo é que en moitos destes países os que están logrando un cambio real son os colectivos, pois, por exemplo, feministas ou os de persoas trans, non? Que tamén, pois, moitas veces enfrentan este tipo de problemáticas dende a parte económica aínda pois moito máis dun xeito moito máis agudo. Creo que moitas veces tamén aquí igual por descoñecemento, non? Porque ao mellor non coñecemos a realidade do noso país ou dos países máis próximos, pero non ao mellor o que está a acontecer en, non sei, Rumanía ou noutros países, sabes, do leste de Europa ou do norte, por decirche algún, por mencionar outros. E tamén, por exemplo, eu teño moita curiosidade sobre como se fala ou como se aborda este tema en países musulmáns ou árabes, non? Que eu non teño ningunha experiencia, ningunha anécdota cando visitei ese tipo de países, pero un pouco polo ambiente no que se respira, creo que ten que ser un tema tamén non só tabú, senón con un montón de implicacións. Sería importante tamén coñecer algunha anécdota dese. Eu, por exemplo, bueno, agora que dixeches o de Escocia, sí que quería comentar unha cousa que Escocia ten unha particularidade, porque a Unión Europea ten unha normativa que proíbe que ningún produto teña un IVE do 0%. É dicir, o mínimo ten que ser pois o 4% de produtos de primeira necesidade. O que pasa que Escocia xa tiña aprobado o IVE do 0% para os produtos menstruais antes de entrar na Unión Europea. Entón, por iso, bueno, que neste caso o que fixo agora foi facer unha lei de gratuidade para as escolas e universidades, que iso tamén se podería facer noutros países, pero que sí que antes xa tiñan ese IVE do 0% porque fora antes de entrar na Unión Europea. E, por exemplo, en Canarias, nas Illas Canarias, agora mesmo non lembro que IVE teñen, sei que é máis baixo que o que hai en España porque se considera rexión periférica, pero sacando pois esas excepcións, ningún país da Unión Europea podería aprobar un IVE do 0% para produtos menstruais, cousa que xa me parece pois bastante chamativa. Con respecto aos países de tradición musulmá, non coñezo moito, pero sí que, por exemplo, unha rapaza que sigo en TikTok, o que pasa que agora non lembro o nome,
Ela fala moito destes temas e comentaba que cando fan o Ramadán están pois as excepcións de quen non fai este xaxún, que serían pois persoas maiores, crianzas, embarazadas e persoas que están menstruando. Que eu iso, por exemplo, non o sabía. Sempre se fala pois das outras excepcións, pero nunca se fala de que se estás menstruando non podes facer o xaxún pois pola túa saúde ou polo que eles entenden que é como a túa saúde. Entón, ela dicía que hai como un tabú alrededor da menstruación. Entón, moitas mulleres o que facían era facer o xaxún igual durante o Ramadán, aínda que estivesen menstruando, só para que o resto non soubese que estaba menstruando. O sea, por non ter que dicir estou menstruando, non podo facelo. E iso sí que me chamou moito a atención. Sería interesante tamén saber cal é a razón detrás desa excepción, non? Se é por unha cuestión de pureza ou non, hixiene que eles podrían entender, ou se é por unha cuestión de realmente, bueno, é unha persoa que está menstruando e pódese sentir mal, entón, sabes? Claro, eu creo que simplemente é unha, polo que eu entendín, tampouco é que eu sexa aquí unha experta, pero creo que é como unha crenza de que como nese momento estás perdendo enerxía, pois necesitas estar ben alimentada para non desmayarte ou non sufrir ese cansancio e poder seguir pois coas túas actividades. Interesante. A min, sobre todo, creo que cando viaxas, poste en contacto con outras realidades, non? E con un pouco como que se che abre a mente, coñeces o que outros países están a facer respecto a este tema. E creo que é interesante, sobre todo, porque para ver o que podemos non aproveitar no sentido de, pois, iso, cousas positivas ou ideas boas que se poidan estar xa realizando ou implementando noutros países, que poidamos traelas e adaptalas á nosa realidade, non? Para mellorar nestes temas, porque non é salvo cando hai algún tipo de polémica, a saúde menstrual ou a legislación respecto á menstruación e aos produtos de higiene menstrual non é algo do que se fale. O sea, é como que precisa ser unha polémica para que sexa un breaking news, non? Ou para que sexa algo do que realmente todo o mundo este opinando. Despois xa, o dos opinólogos xa, opinólogas, ao final é un tema aparte, pero é como que algo tan básico, non? E que nos afecta pois a metade da poboación mundial, que precise, non, dunha polémica para poder debatirse sin ningún tipo de tabú, nin Sí, de feito, agora mentres falabas, pois iso, de abrir a mente, ver pois que cousas interesantes podemos sacar das experiencias de outros países, estábame lembrando, eu fixen o meu traballo de Cinemaster sobre, bueno, como os movementos feministas foron introducindo pois distintos sistemas de investigación e de divulgación no eido da ginecoloxía. E un exemplo que me chamou moitísimo a atención, porque realmente é que me parece brillante e super útil, é un que se deu en Nigeria, que tiñan pois moitos problemas relacionados coa educación sexual. Entón, os movementos feministas nigerianos o que fixeron foi facer programas de educación sexual para as perruqueiras, para que, cando as mulleres fosen a facer trenzas ou a peitearse ou o que fose, elas, mentres ían facendo o seu traballo, fosen dando educación sexual ás súas clientas. Que guai isto. Claro que é moi interesante. E pareceme brillante porque é algo de moi fácil aplicación e que realmente pode supoñer un verdadeiro cambio, porque non é, pois o que diste, que se levan a alguén o colexio ou instituto e realmente estás aí porque estás como obrigado, pero neste caso pois eran mulleres que estaban interesadas en coidar o seu cabelo e tamén de coidar a súa saúde sexual e por iso ían a ese tipo de perruqueira. Pois é interesante, porque ademais eu creo que cando estás
nunha formación o que diste, tamén hai esa barreira de entendemento, non? Desconectas, non me interesa, chao. Pero cando se dá nunha conversa entre amigos, non? Ou entre, porque ao final normalmente pois un perruqueiro pois é unha persoa co que tes unha conversa. Confianza e ademais sobre todo non sei exactamente que tipo de perruquerías eran, pero bueno, estou pensando as perruquerías máis digamos de barrio que podemos ter aquí, que non son grandes salóns de peiteado, senón que coñeces as perruqueiras, coñeces as clientas que tamén están aí contigo, entón créanse ese tipo de conversas. Sí, e tamén a situación do barrio, non? As problemáticas máis habituais, non? Porque ao final, pois é iso, normalmente cada barrio ten as súas circunstancias, a verdade é que me parece unha iniciativa. Habría que ver un pouco como mudou, non? Despois desa iniciativa, a realidade arredor disto, pero me parece que é algo pois que non precisa de tanto, non? Para poder realizarse. Moitas veces é certo que pensamos en cousas. Vamos a intentar solucionalo de unha con algo super innovador e creativo e ás veces é tan fácil como unha conversa entre amigas ou entre iguais. Sí. Sí que non sei dicirse con datos de reducirse tanto por cento estas ITS, pero sí que eu estudei esta iniciativa en conxunto con outras paralelas noutros países e a visión global de todo isto era que funcionaba e que ademais funcionaba moi ben, porque, claro, eu o estudei como iso, unha divulgación que de verdade servise. Non... A min gustame moito divulgar en redes sociais, pero sí que moitas veces penso ata que punto isto chega, ata que punto o que diste, ao final non se crea unha relación de iguais. E creo que pois nun contexto de unha perruquería ou dun bar, agora fanse un montón de monólogos científicos en bares e a min pareceme unha idea brillante e que realmente é o que diste, que non fai falta unha estrutura increíble. Tamén as problemáticas que dicías ti, que en cada barrio podían ser diferentes, quen o vai saber mellor que unha persoa que vive nese barrio? Sí, totalmente. Eu creo que tamén faltanos ao mellor a parte de investigación, non? Porque temos un montón de datos, non? Temos identificado probablemente cales son os problemas, faltannos como, pois iso, algo máis de innovación, incluso nos produtos femininos ou en como facer que estes cheguen dun xeito pois máis directo a persoas que ao mellor pois non teñen tanta facilidade de acceso. Sempre falamos, non? Lémbrome o debate este de cando foi das vacinas da COVID, non? Que era como non tiñan en conta o factor pois de xénero, non? A menstruación, saíron un montón de algúns comentarios de como isto influía, por exemplo, na menstruación ou no corpo da muller. Algúns bulos, outros científicamente con datos científicos detrás. Pero creo que máis investigación axudaríanos tamén pois a mellorar segundo que cousas, non? É o típico que falamos de incluso xa non solamente dende o punto de vista de menstruar, senón dende o punto de vista sexual e reproductivo, anticonceptivos, por exemplo. Como se aborda o tema da anticoncepción en diferentes países, non? Que a min que me parece algo super importante, non? Ou como os médicos mesmo abordan esta situación, non? Que é como, bueno, aquí temos un problema de natalidade neste barrio en concreto ou nesta rexión en concreto, a forma máis fácil é anticonceptivos para todas as adolescentes dende non sei que idade. E iso moitas veces unha persoa que non ten coñecementos ou que non sabe o que están a dar, confía, non? Na persoa de maior rango, non? Neste caso, pois un xinecólogo, xinecóloga, doutor, frente a ti que non tes coñecementos sobre a túa saúde a priori, non? Sí. Entón creo que isto tamén é moi interesante, algo que sí que me chamou a atención cando viaxei a certos lugares, non? Que era como moi habitual, non? Sí. Claro que isto tamén entra moito na visión médica e na concepción da ciencia da xinecoloxía,
hai dende a academia, que moitas veces é cando menos cuestionable. Porque eu estaba lembrando agora tamén un exemplo que eu puxen no meu traballo de fin de máster é que a finais do século XX, o sea, hai nada, en Reino Unido houbo o que parecía ser pois unha epidemia de gonorrea. Os médicos, o sea, viron que quen ia a consulta eran nenas que eran fillas da clase media alta e tanto as nenas como os pais homes eran os que tiñan a gonorrea. E, en lugar de pensar na posibilidade de abusos sexuais intrafamiliares, pensaron, bueno, ou si pensaron nos abusos sexuais, pero non o dixeron, e o que dixeron de cara ao público era que a gonorrea estaba mudando as súas vías de transmisión, cando realmente, evidentemente, non era así. Entón, sí, o sea, evidentemente hai que defender a ciencia, porque o método científico é como a única forma que temos de chegar a un coñecemento, pero tamén hai que ver pois de onde parte esa ciencia e que obxectivos e ideas ten detrás, porque non é neutral. Entón, con isto dos anticonceptivos, eu creo que pasa bastante o mesmo, e ademais creo que tamén o vemos aquí en España con todo o que pasa co aborto. Sí, totalmente. Mira, eu, claro, a miña percepción de cando foi o gran debate, non, sobre o aborto en España, eu creo que era moi cativa, entón non me lembro de moitas deses debates, digamos, ou non me lembro a verdade. Pero sí que o vivín moito na Argentina, non? E sí que creo que por esa razón empaticei tanto cos movementos feministas de ali, que teñen un xeito brutal, sabes? E hai un irmandamento alucinante na defensa de certo tipo de cousas. Claro, o aborto nun país no que hai unha diferencia social abismal entre clase media alta e quen non ten absolutamente nada, é brutal. E xeralmente, o que sempre se dicía, non, de que iban a abortar a Londres, Suiza ou a países máis avanzados. Este debate, quizáis hoxe en día aquí xa non se dá tanto, pero ali é unha realidade, non? Que as persoas que están en contra do aborto son as que despois, cando realmente pasa algunha destas situacións, moitas son as persoas que collen un avión e se van a Estados Unidos ou a outros países que teñen unha legislación pois diferente a facelo. Entón creo que aí realmente sí que esta barreira, non, económica é brutal. Ver casos tan ali realmente houve casos moi mediáticos de pois iso, violencia sexual intrafamiliar con cativas, sabes? Que esas cativas non tivesen nin sequera o dereito, que tivesen que seguir adiante con eses embarazos, é algo que aínda non me entra. Entón creo que persoalmente eu creei a miña, digamos, a miña idea ou a miña formación alrededor do aborto e das loitas feministas non polo dereito a decidir sobre o teu corpo nesa realidade de Latinoamérica que non experimentei aquí en Europa e que creo que se fai dun xeito diferente aquí, quizás tamén polas realidades que vivimos, non? Pero a min pareceme brutal que hoxe en día aínda haxa ese debate, non? Cando estás vendo que as mulleres están morrendo porque ao final están o facendo dun xeito clandestino das maneiras máis dolorosas, antixénicas, que ao final non é que, o sea, morren por unha infección, moitas delas, sabes? Entón creo que cando debatimos este tipo de... Creo que cando viaxas, digamos, como que, pois iso, abres a mente e coñeces outras realidades as que aquí ao mellor xa non estamos tan habituados. Que non quere decir que non ocorran, senón que non estamos tan habituados. E ali, por exemplo, pois era algo que estaba permanentemente nos medios, con casos brutais, tan brutais que eran, pois, que
poñían nome ás legislacións, non, que viñan a posteriori, porque eran casos pois que marcaban un antes e un despois. Un pouco algo similar ao que ocorreu en Irlanda con este caso, non, que digamos, foi un caso tan brutal, non, que fixo que a sociedade, nunha sociedade tan conservadora como a irlandesa, fose capaz de mudar, non, a súa percepción sobre a legalidade dun dereito tan básico como o dereito a abortar en certos supostos, etc. Creo que ese tipo de casos, se non lles das visibilidade, non son capaces de modificar, non, como a xente se sinte con eles. E o caso de Irlanda a mí pareceme brutal, non? Non sei se ti tes algunha outra visión sobre ou percepción sobre isto, pero iso que ao final querer protexer, non, a vida dunha persoa, pois eso, dun feto que non ia a sobrevivir, causase a morte tamén da nai, pois é capaz de darlle a volta totalmente a tortilla dunha sociedade 100% mayoritariamente religiosa, non, con eses valores conservadores tan marcados. A min pareceme brutal. Sí, o sea, coincido totalmente contigo, e ademais o que dicías sobre os movimentos na Argentina, eu nunca estiven ali, pero simplemente polas dinámicas que teñen en redes sociais, creo que tamén chegan moitísimo, porque eu era consciente de moitísimas cousas que estaban pasando na Argentina. Eu lembro que cando se fixo o debate sobre o aborto, eu cheguei a chorar da emoción. Quero dicir que realmente aí tamén valoro moito o beneficio que traen as redes sociais, que ao final é unha forma pois de comunicar e de, como dicías ti, por exemplo, no caso de Irlanda, pois comunicar casos tan graves que realmente modifican o pensamento de unha gran parte da sociedade. Sí, eu lembrome o debate do aborto no Congreso. A mí iso pareceume brutal, porque imagínate, a praza principal que está diante do Congreso era unha división dun país, 100%, metade verde, metade azul, sabes? Entón, as imaxes que ti vías ali, ese ambiente que se vivía ali, obviamente cada un a título persoal non ten a súa posición, pero que milleiros de persoas pasasen ali a noite escoitando como pois iso, os seus representantes debatesen con argumentos de todo tipo, algúns que dicías ti, mi madriña, esta persoa ten unha formación académica, non, doutora en este tema, ou é médico ou médica, está argumentando en contra por esta razón, non, sabes? Era brutal, pero que un país teña a oportunidade de falalo abertamente, de debatelo deste xeito, a min pareceme impresionante. Creo que vivilo dende ali, pois iso, aínda hoxe lembrome, é como que che transmite, non, esa enerxía de que cando vou aquí a unha manifestación, unha protesta, ou algún tipo de evento conmemorativo, non, pois o 25 de novembro ou o Día da Muller, eu personalmente non percibo esa vibra ou esa enerxía que ali hai en cada un, pero porque tes na cabeza, cando vas a esas marchas, como un ente social, digamos, esa masa social ten na cabeza exemplos concretos, sabes? Pois o exemplo de unha persoa que violaron e asesinaron en tal lugar, o exemplo desta persoa que faleceu porque a legislación, sabes, non amparaba certas cuestións, a da outra persoa que está no cárcere simplemente por ter un aborto espontáneo, por exemplo. Ese tipo de casuísticas que están nos medios e sobre as que se falan e que realmente te fan conectar con esa realidade dende outro punto de vista, que non é o de lelo puntualmente sabes, ou velo puntualmente nun telexornal durante menos dun minuto. Ali ese bombardeo ou ese debate constante. Aquí temos eses debates sobre outras cousas, non? Sobre pois, a polémica política da semana, pero non sobre temas tan transcendentais, ao mellor. Entón, creo que é interesante, non? Abordar certos temas dende outra óptica e dende outros lugares. Eso é unha das cousas que a mí máis me gusta tamén de viaxar, e de estar, sobre todo, tempo
nun lugar que che permita entendelo, non? Porque ti podes pasar por aí, o sea, obviamente se vas de turista unha semana, 15 días, eses matices ao mellor non che penetran tanto na pel, pero se xa vives ali como unha parte dese lugar, sufres as mesmas problemáticas, non? Entón creo que é diferente. Sí, sí, evidentemente é distinto viaxar segundo o tempo que viaxes. Bueno, como xa levamos un bo rato falando, vou aproveitar para fiar isto co último tema do que quería falar eu, que é precisamente a diferenza entre viaxar soa e viaxar con outras persoas mentres estás menstruando. Porque eu, por exemplo, sei de persoas que viaxan que agora nestes momentos pois recoñecen que noutros momentos do pasado non tiveron esas consideracións coas persoas coas que estaban viaxando que estaban menstruando, que por exemplo lles fastidiaba ter que baixar o ritmo ou estar sempre buscando un baño. Entón, non sei como vives ti isto. Mira, teño un exemplo clarísimo da miña etapa de estudante, que non me ocorreu a min, pero basicamente, sí, a ver, é algo que a min hoxe en día non me influye, e creo que cando viaxo con alguén, en xeral é xente coa que teño pois un certo vínculo, entón creo que falando, pois todo o mundo se entende, non hai ningún tipo de problema. E eu non teño ningún tipo de problema tampouco porque o grupo se divida e eu ir á miña bola e os demais que sigan. Non é algo que agora mesmo me xere un problema. Pero sí que lembro este caso, pois iso, a típica excursión en autobús, nunha viaxe longa, imagínate. Neste caso, se non me lembro mal, era unha viaxe a Francia, o sea, que longa. Vale, e había unha persoa que estaba enfrentando o seu primeiro día de regla. Era unha menstruación, pois imaginadevos das típicas que nesa etapa da túa vida adolescente en xeral son bastante dolorosas. Temos outro tipo de, digamos como que se leva dun xeito diferente, non? O teu corpo quizáis ainda está pois habituándose a esa realidade de menstruar. Entón esta persoa necesitaba ir ao baño con certa frecuencia, entón claro, había que parar un autobús. E parar. E normalmente nesas viaxes os buses teñen programadas X paradas en este sitio, este sitio, este sitio. Entón, ese foi un tema. E foi un tema no que non había moita empatía, e no que a pobre rapaza non sabía onde meterse, non sabía que tomar. Por sorte había profesoras nesa viaxe, unha delas, pois, que moveu, digamos, a situación para que se parase. Pero hasta que punto, non? Algo tan fácil como parar para un baño, sabes, inflúe. Ti tampouco é que poidas ir ao mellor ao baño, eses autobuses normalmente están preparados con baños para que poidas ir nese momento. Creo que a empatía parte de aí, non? De que unha compañeira que se está a sentir mal teña e poida ter a confianza de pois temos que cambiar os plans e temos que parar aquí e agora. Eu sinto moito, na próxima estación de servicio tes que parar. Creo que é algo pois moi tan básico, non? Que o sigo pensando, pois iso, 20 anos despois, non sei canto tempo despois, non? E pareceme pois unha mostra clara da falta de empatía. E a min pareceme tamén unha mostra moi clara porque, claro, é diferente viaxar menstruando cando estás soa que cando estás con xente, pero tamén o que dicir, depende moito da idade na que o fagas. Porque sí que é certo que ao principio as menstruacións poden ser máis dolorosas, máis irregulares, que cheguen nun momento no que ti non te esperas. E creo que iso que acabas de contar é unha mostra das figuras que quizáis necesitamos de apoio nun momento de vulnerabilidade, porque evidentemente sendo unha rapaza nova metida nun autobús con moitísimas persoas coas que non tes esa confianza, porque ninguén ten confianza con toda a súa clase, tes confianza pois co teu grupo e o resto pois os coñeces, falas con eles, pero non tes esa confianza, estás nunha situación de vulnerabilidade e evidentemente necesitas ese apoio. E con xente que ademais, pois iso, non menstrua e non ten, sabes, a empatía. Ademais, a ver, todos somos conscientes de que no colexio hai certos temas, polo menos daquela, que son pois máis sensibles e motivo moitas veces de
comentarios non agradables, de bullying, tamén, en certa medida. Entón, creo que, imagínate, eu poñome na situación desa rapaza tamén naquel momento, non? De, se chego a ser eu, como reaccionaría ou como sería, non, ese xeito de actuar ou de como me enfrontaría a esa situación. Claro, Pensei moitas veces, é difícil. É que eu estaba pensando xusto no meu caso, porque eu agora non, pero cando comecei a menstruar non tiña dor, tampouco tiña esa irregularidade, pero eran menstruacións super abundantes. É dicir, eu levaba, polo menos nas 2-3 primeiras menstruacións, levaba compresas de noite, tiña que cambiálas cada hora. O sea, cada hora. Wow. Era unha menstruación super abundante que de feito acabei con anemia porque evidentemente iso é insostible para o corpo. Entón, claro, eu estou pensando, se me chega a tocar nese momento, eu seguramente non podería ir a esta viaxe simplemente por saber que non habería esa empatía e que ninguén ia estar parando cada hora porque eu me puidese cambiar. Porque xa non é pois no autobús, senón logo nas excursións, logo mellor o compartir habitación que eu me teña que levantar de noite pode molestar o resto, é todo un asunto. Sí, totalmente. E creo que nese sentido tes unha serie de episodios que tes ti pincando sobre como afectan, digamos, a menstruación nas diferentes idades, me parece moi interesante porque persoalmente ti valo descubrindo eu medras, non? Pero ter esa información e de poder sentirte identificado, non, co que moitas das cousas que falamos nesta conversa, creo que axuda moito, non, a que, pois, eu que sei, mal de moitos xa se di, non? pero creo que é moi importante porque lle pos nome e podes empatizar tamén, pois mira, non son a única persoa que se enfronta a isto. Sí que me parece unha pena que ter que renunciar a algo, a ver, a min que me encanta viaxar, por exemplo, ter que renunciar a algo que seguramente che faría moitísima ilusión, simplemente, pois, non simplemente, pero pola túa menstruación, non? Por esa realidade. Eu creo que tería que estar, tería que ser tido en conta e tería que haber, pois, unha alternativa, ou polo menos ti sentir que non ias ter un problema si chega a pasar iso. Non sentir que sobras e que molestas, porque ao final é esa sensación que che toca. Bueno, eses episodios que mencionas, de feito, é que eu pensei nos, pois, con esa idea de non ter que agardar a chegar a esa idade para dicir, que isto, senón dicir, bueno, pois, polo menos, teño un pouco unha base, que evidentemente cada corpo é un mundo, cada persoa é totalmente diferente, pero bueno, que chegas pois con eses coñecementos. Tamén con isto de viaxar con persoas, tamén estou pensando, por exemplo, nas persoas que teñen endometriose. Claro, igual os primeiros días de menstruación, que non todos nos casos máis graves, son persoas que mellor nin sequera poden sair do cuarto de habitación, que teñen que quedarse totalmente, que están incapacitadas en cama. Evidentemente teñen que anular todo o que tiñan previsto para esa viaxe, entón realmente sí que é moi importante ter en conta as necesidades das persoas coas que viaxas no caso de que non menstrues e, en caso de que si menstrues, tamén require un esforzo de pensar, realmente quero viaxar con esta persoa. Mira, xusto agora que falas desas dores, non? Eu tive unha etapa de o que lle chamaron médicamente descargas de dor incontrolables, algo así. Básicamente, e a solución non era outra que ibuprofeno para cabalos ou ou píldoras, digamos. Sabes, ou algún tipo de método anticonceptivo para regular. Esas eran as alternativas. Entón, claro, eu cada vez que viaxaba ou cada vez que tiña, pois, eso, como xornalista, algunha cobertura relevante, pois o meu temor era precisamente ese, que me dese un deses ataques, non, eran cólicos brutais, imagínate, non? Esa descarga no momento en que che baixa a regla. Eu quedaba totalmente desmaiada, podía caer nese mesmo momento, sen previo aviso, sabes? O típico, empezaste a sentir mal, caes.
claro, condicionache a túa vida. Por sorte pasaron, é maravilloso. Pero bueno, aínda psicolóxicamente aínda tes ese medo, non? A que Ese sí pasar. exacto, porque sabes polo que pasas. Entón, eu entendo que cando viaxas sola, se tes ese tipo de experiencias previas, pois sí que pode condicionarte, non? A que polo menos, pois eu que sei, eu o que faría era avisar no hotel, mira, teño este problema, pero tamén porque son máis adulta, entón xa me daba ao mellor menos vergoña mencionar esta situación. Quizáis, se hai outra persoa, outra muller, por exemplo, xa non tes que explicar tantos detalles, xa, mira, pásame isto, se non me ves por aquí mañán ou pasado, visita a miña habitación por se acaso, sabes? Ese tipo de cousas. Porque eu realmente quedaba, non podía facer nada, eu quedaba tirada no chan. Entón creo que son ese tipo de realidades as que che ensinan un pouco como facer, e que realmente outra persoa probablemente pois non viaxería por este medo. Sí, totalmente. É que algo que realmente se tes dor, se tes algunha patoloxía ou algún problema, realmente condiciona toda a túa vida, incluindo o ocio e os tempos de descanso que realmente non son un descanso. E tamén económicamente o feito de ter que levar un seguro, non? Sí. Médico, especialmente se é fora de España ou de Europa, bueno, ca tarxeta europea, pero creo que iso tamén é importante, que moita xente pois viaxa mellor sen ela. Eu creo que é importante ter todos estes condicionantes, non? Para estar cuberto e despois non ter ningún tipo de... A ver, que pode ser simplemente por romper unha perna, pero quero dicir que a menstruación tamén pode impactar esa necesidade de ter que acudir a un especialista, a un médico no estranxeiro. Sí. Bueno, pois eu a verdade é que encantadísima con esta conversa de terte aquí, porque ademais creo que falamos de moitísimos temas que sí están ligados coas viaxes, pero que igual quedan como máis invisibilizados porque cando falamos de viaxes o entendemos máis como turismo, e por iso creo que tamén é importante pois ter este tipo de conversas e visibilizar este tipo de cousas. Así que nada, moitísimas grazas por vir aquí e por ter tanto para falar e para falar tamén. Moitísimas grazas a ti, encantada, e aínda que non é un tema do que normalmente falo en público ou nunha entrevista, así que nada, se ao mellor dixen algo incorrecto, perdade, os que estades a escoitar, pero bueno, sobre todo, pois está ben compartir a experiencia de un, non? Para que outros se poidan sentir identificados, e agardo que lles guste o que conversamos. Eu encantadísima. Se non queres perderte ningunha